testamentos orixinais, exemplares de Biblias como a Políglota de Cisneros ou relicarios do hábito de San Francisco. Documentos e pezas inéditas do século XV e XVI, algunhas saídas a luz por vez primeira para amosarse ao público, visten de historia a Capela de Santa María, na que é a primeira gran mostra sobre o franciscanismo en Galicia. Creo que la figura de Francisco de Asís es una figura que llega a las personas creyentes y no creyentes, personas de culturas distintas, de ideologías tantas veces opuestas incluso, en situaciones ambientales y culturales muy diversas. As órdenes mendicantes, especialmente os franciscanos, foron os que evangelizaron Galicia. A mostra, que foi presentada onte, reúne un total de 40 pezas de gran valor histórico e artístico, procedentes do convento de San Francisco de Santiago de Compostela, do santuario de Santa María do Real e das parroquias do Temple e de Veiga de Forcas, de Pedrafita do Cebreiro, xunto con outros procedentes do Museo Catedralicio de Lugo. Un percorrido único por 800 anos de historia nun espazo cultural referente na provincia que é capaz de custodiar entre as súas paredes mostras de moi distintas calidades artísticas. A exposición de Murado, un dos nosos artistas máis internacionais, sobre móveis e diferentes cuestións, a última que tuvo moito éxito, que foi Lo sexual e lo divino, que tuvo moito éxito, pois fai que casi máis de 2.500 persoas pasaran por aquí nos últimos meses. A pegada de San Francisco en Galicia permanecerá aberta ao público ata o próximo 31 de outubro. Logo continuará exhibíndose en Santa María do Real do Cebreiro en novembro e na Hospedería de San Martiño Pinario en decembro.